Dentro dunhas semanas celébrase o Día Internacional dos Museos. Esta é a miña pequena achega a homenaxe ao Museo de Belas Artes da Coruña. Son Carmela Galego, son historiadora da arte, divulgadora e nai. En todas as facetas da miña vida atopo en Belas Artes un auténtico refuxio. Como profesional acudo para informarme tanto no campo da investigación como no eido da docencia, no que teño visitado o museo en numerosas ocasións nos últimos anos co programa de lecer do Concello da Coruña, tanto as exposicións temporais como os seus fondos e tamén a eses pequenos segredos que gardan nas súas entrañas. Se tivese que quedarme con unha obra, elixiría aquelas que amosan o saber artístico da nosa memoria local. En ese aspecto pareceme moi salientable este catálogo que fixeron co gallo dunha exposición que se celebrou a finais do 2008, xusto despois de que se atopase o que hoxe en día consideramos a fotografía máis antiga que se tomou na cidade. A propia historia da súa descuberta é un tesouro que os profesionais de Belas Artes comparten con nós con moito agarimo. En esta toma, que está datada nos anos 60 do século XIX, podemos ver unha Coruña aínda amurallada polo seu fronte de terra. Podemos ver a fábrica de tabacos como esa industria principal da nosa cidade que estaba pola parte de atrás acompañada por un pequeno porto en que xusto en este instante vemos como está aí ese barquiño. Tamén vemos os famosos muiños de vento dun monte alto prácticamente baleiro. Este é só un dos tesouros que podemos ver sobre a nosa cidade. Tamén dese mesmo século, nas propias salas, podemos ver este lenzo de Alejandro Ferrán, cunha atmósfera casi impresionista, na que as chemineas deitan ese fume que nos fai pensar en unha cidade con ferrocarril, en unha cidade moderna e fabril. Convídovos a que vos acheguedes á sala a desfrutar e descubrir desos pequenos detalles nunha das visitas guiadas que se fan en Belas Artes.